Alunos e alumnas da educación infantil do Colesio Galaxia de Ribeira tiveron o privilexio de falar directamente con Papá Noel. Os alumnos de educación infantil de Muros e Ribeira pediron directamente os seus agasallos a Papá Noel a través de videoconferencia na aula Cemit de Ribeira. Te a ver. Entre as peticións dos pequenos, os soguetes máis demandados este Nadal, o reloso Llokai e a patrulla canina traer? Fostes moi boa. Sí. Para Noel, o nedo tom de dayas. E que traer? Sí. E gustou, che diso? Vai che traer. E gustouche ver a Papá Noel? Si, sí. era a primeira vez que podías falar con él Si. Sí. Máis de 1.600 alumnos de educación infantil de 31 concellos participarán desta iniciativa e podrán realizar entre os días 12 e 21 de decembro as súas peticións de Nadal a Papá Noel grazas á rede de videoconferencia das aulas Temit presentes en todas as comarcas galegas. O objetivo desta actividade que neste ano cumpre o seu noveno aniversario e que conta cun interés e aceptación entre a comunidade educativa será o de establecer unha comunicación fluida entre Papá Noel e os nenos e nenas destas localidades que poderán falar e interactuar con el poucos días antes de Noite Boa. Con este tipo de experiencias, a Rede CEMIC da Xunta de Galicia busca converter estas aulas multimedia en puntos de encontro dos municipios, e dará coñecer todas as posibilidades que ofrece este tipo de espazos de comunicación e a tecnoloxía da que dispoñen.